Se che gusta a cultura e tes vocación polas letras, a Facultade de Humanidades do Campus de Lugo ofrece unha oferta renovada de titulación. Grao en Ciencias da Cultura e Difusión Cultural. Pioneiros en Galicia en ofrecer esta titulación adaptada ás necesidades actuais, con amplas e variadas saídas profesionais, presencial e semipresencial. Unha oportunidade única de compatibilizar a túa vida cos estudos que sempre quixeches. Formación humanística interdisciplinar orientada á produción e xestión culturais. Grao en Lingua e Literatura Españolas. Evolución e adaptación ao espazo europeo de educación superior da licenciatura en Filoloxía Hispánica. Docencia cun enfoque máis práctico, competencia en varias linguas e novas saídas laborais. Máster en Servicios Culturais. Primeiro máster oficial aprobado para a súa impartición no campus de Lugo. Formación interdisciplinar en mediadores entre creación e consumo cultural. Ampla oferta de prácticas en empresas ligadas á xestión cultural. Facultade de Humanidades de Lugo, a mellor avaliada por todo o alumnado da USC. Matricúlate online, agora é o momento.